Xa estábamos como un SOS, non? Estábamos mal, non? E con esta pandemia o que nos fixo é quebrarnos máis. Así resume Juan Rei, presidente de Cambados Zona Centro, o impacto da pandemia do coronavirus no comercio da localidade. Asegura que os establecementos recibiron con ilusión o plan de desescalada do goberno. Agora estudan as opcións que lles sexan máis viables. Sei que son pasos moi difíciles, a primeira fase, a mellor hai xente que non vai entrar, pero temos que ir paso a paso. O importante é a saúde da persona, non? E logo, despois disso, vai ser a actividade económica. Despois, cada local vai que ir mirando o que necesita, non? O que si vexo que hai unha gran ilusión por parte dos locales en reabrir. Como? É o que estamos agora mirando e buscando a idea para reactivar a economía. A maioría vive con recelo estes días previos a retomar a actividade, aínda que sexa de xeito gradual. Dende Zona Centro agardan que o Executivo de Pedro Sánchez avance pouco a pouco nas novas directrices de cada fase. Entendo que o Goberno nos dará outras directrices máis amplias para reactivar a economía desa fase. Por exemplo, a min chamaronme onte moitos que idea había, non? A idea, eu penso que teñen que ir un pouquiño de asesor fiscal, o gestor, o que tuveran, para ver que posibilidades e que como poden empezar a súa actividade. A asociación leva dende o inicio da crise mantendo reunións telemáticas semanais co goberno local. Xuntos buscaron medidas que axuden a impulsar a actividade, como o reforzo da limpeza. Cada semana videoconferencia co Concello para ir anticipando a esta desescalada. Eu creo que tiñamos que anticiparnos, e efectivamente, así foi como fixemos, a través do concelleiro Xurxo Charlín e Samuel Lago, que leva obras. Estamos falando cada semana de temas de limpieza, e logo eu creo que toda axuda. Agora o comercio cambadés quere coller pulo para a súa reapertura coa campaña do Día da Nai. Este ano estará volcada en internet. Os nenos e nenas terán que felicitar as súas nais do xeito que escollan e subilo despois ás redes sociais de Cambados Zona Centro. Os gañadores recibirán vales por valor de 225 € para consumir no comercio local.